Ola amigos e amigas, benvidos e benvidas ao segundo programa da sexta tempada do Como que non. Bueno, que programón. A semana pasada, vamos. Que programón tivemos. Que sorpresas, tivemos novidades, tivemos incorporacións, tivemos a Pepe Capelán pois amosándonos a, bueno, esa boda que, bueno, é unha das noticias. Eu teño que dicir que xa me sinto esta semana, síntome un pouco máis moderno que a anterior. Sí, porque, Grazas a Carla Mañas, que é a nosa nova incorporación, que non sabedes que Carla Mañas está no Como que non, pois aquí está Carla Mañas. Carla, benvida. Bravo. Que tal? Bravo. Pois xa me noto máis moderno, máis, sabes? Xa estás facendo, claro, porque te pedichesnos o das cartas astrais e estás facendo xa ahora. Estou recopilando información e preparando as cartas para todos. Bueno, pois dentro de 2 episodios teremos cartas astrais todos, pero antes de nada hai que dicir que estamos a piques de coñecer o paradero de Pepe Capelán, porque Pepe Capelán teóricamente tiña que vir aquí, pero acabo de enterarme que eu non o podo creer. Ai, Carlos. Pero que aínda está na boda de Raquel Saínza, que levan unha semana de boda. Ui. A min xa me daba algo no Bueno, nariz. claro, non sei moi ben, creo que temos conexión en directo videográfica con Pepe Capelán. Pepe, por favor, adiante. Hola, Pepe. Hola, amigos do programa da Radio Galega, todo eso. Como que non? Levamos unha semana de boda, xa eu non podo máis. Xa non sei cantos platos de marisco levo, carne ao caldeiro, churrasco, postre, baile, levamos 3 charangas, 14 DJs. Isto parece non ter fin, amigos, de verdade. Non sei se sobrevivirei a esta boda, pero se non sobrevivo, lembrádeme como que fun un rapaz que chegou ao Como que non cos petos vacíos, pero cunha mochila cargada de soños e ilusións. Se sigo vivo, seguirei informando da boda de Raquel Pérez. Se non, pois xa me veredes abrindo a crónica negra do Malicia Noticias ou calquera cousa, pero que sepades que aquí estiven na noticia, na boda máis longa da historia de Galicia. Grazas, Pepe. Pois aí segue a boda máis longa da historia de Galicia. Levan, segundo o noso multiverso, 7 días. Pero xa para 2 temporadas de casamos. Sí, home, esa boda. Pero está ben, mantén o tipo, sí, está mellor que Ortega Cano, por exemplo. É un pouco pocholo Capelán. Sí, pero a ver, pouco airbag ibas a... O mellor, como lle pasou unha curma miña nunha noite boa, sentoulle mal un pexego. Unha Coca-Cola fría. Por lo que sexa, o mellor chegou, pois, sí. E a súa nai dicía, sí, mira que mal lle sentou, pasoume a mí un par de veces. Sí, tamén unha hamburguesa unha ocasión e outra un refresco de cola frío. A ver, es que ás veces collete mal. Me sentou mal e cheguei a casa un pouco. Collete un pouco mal o corpo ou algo e eu que sei, pois é o que hai. Pode ser. En fin, bueno, pois nada, que estamos na sexta tempada e temos hoxe connosco de convidado un día máis o grandísimo host, como se di isto en galego? O anfitrión do cuarto de los ratones. Pablo Sangiao, amigo. Que tal, Pablo? Benvido de novo. Pois moi ben. Estivemos falando a semana pasada un pouco dese podcast, pero hoxe os que preguntamos imos ser nós. Bueno, concretamente vou ser eu, porque para xogar a versión 2.0 do concurso, o que este ano chamamos o concurso CQN, que o concurso Como que non, porque como xa non é a 5G, pois era tontería manter o nome do concurso, que neste programa ben podería ser seguir chamándose o concurso 5G sendo a sexta tempada, pero bueno, por non liar moito. Temos moitas sorpresas, temos novidades nas mecánicas do concurso. Ai, que ben. Que mal. Que ben. Isto sabía que vos ia gustar. Menos mal que o vai a explicar. Que o explicarei detalladamente despois. Todos estes aires de xuventude, esta modernidade que notei, vaiseme ir ahora en canto Carlos empece a explicar o concurso. Perdón, unha pregunta para Carla Mañas. Os Z poden facer concursos, sí ou non?
Depende de como se Achégate ben o micro, claro, que senón non te escoitamos. Depende de como sexan as instruccións que nos des. Que, a ver, se son en plan challenge de TikTok, sí. Non é. Que é un challenge? É que non sei de que me falas. O vai a entender unha soa palabra. O challenge estoupou cando saliu. Si te Despegou, estoupou. Toda a modernidade con este último comentario foi polo vertedor. Foi como unha presección de Pini, non? Sí, o Challenger, sí. O Challenger, lembra? Bueno, ti no, pues non, no 80. Tú que transmitido a todo o mundo. Todo o mundo, mirando sí. Vai despegar. Sí, bueno. Vai esa volve. Parece que non despegou, non? Ao final, Notas necrolóxicas. Sí. Foi despois, bueno, O mellor salvouse alguén, non ten pinta. Vaya. Sí, non pintaba ben. Bueno, Juan, que non sei que dicir. Nestes momentos o mellor é poñer a sintonía para comenzar o programa 208 do Como que non dalle opinión a mellor. Hola, que tal? Todo ben? Os amigos ointes do como estou modernizándome. Carlos, este programa necesita un ballet. Sí, por favor, un corpo de baile. Un corpo de baile. Un corpo, no meu caso sería un corpo escombro de baile. Sí. ¿Cómo estará o calvo aquel que bailaba? ¿Estará? O así más Valverde. Sexa como sexa, seguirá calvo. Eso seguro. Mira, estou lembrándome, isto sí que podedes buscarlo, sobre todo os que sodes máis novos, porque 2 anos antes de que ti naceses fixeron un programa un amigo, por certo, de Dani Lorenzo, agora que me dou conta, pero que é o que máis me gustou do que fixo na súa carreira. David Trueba, Grande amigo meu. dirixía, pero era un programa que estaba moi ben, el primer programa de la semana, O Gran Wyoming. que presentaba Wyoming. Sí que vos convido tanto a ti e a toda a xeración Z, que agora temos lesión porque temos a Carla Maya, agora están incorporándose novos ointes e novas ointes ao como que non de xeracións máis novas. Pois recomendo vos que busquedes el peor programa da semana en YouTube. Tiñan un corpo de baile que era unha serie de xente completamente random, é dicir, unha señora de 80 anos, un señor de 75, un señor de 40 calvo, o sea, era todo, e cada un ia cun peto de color vermello, azul, tal, e bailaban, por suposto, sen ningún tipo de ritmo as cancións que interpretaban os temas musicales a Orquesta Altabús, dirixida polo mestre reverendo, que era un grupazo, pero o contraste era ver esa banda sonora espectacular e o corpo de baile que eu creo que é o que querería para un como que non. Sí. Collera 4. E con todo, ese ballet saíulle mellor a David Trueba que o seu matrimonio. Sí. Pero polo que sexa, Xa estamos meténdonos en fondo. Oye, pode ser que leves aquí case 2 anos e nunca faláramos de David nunca farei de Trueba. David Trueba. É unha das miñas obsesións. Dani Lorenzo, que che pasa con David Trueba? Que pasou? No, faime que moita gracia pois que estivera felizmente casado con Ariadna Gil. É como na Rosa Púrpura do Cairo, de golpe saída da pantalla Viggo Mortensen para alterar completamente esa felicidade matrimonial, porque non podes competir contra Viggo Mortensen. No. Pareceme casi distópico. En realidad é competir con Aragorn. Xa quero dicir que xa, non é Claro, como... total. Momento, porque agora sí que como temos unha referente Z, quero ir pulsando a xente de outra xeración. Entendemos algo do que estamos a falar? Ou estás vendo Imaginas, no? ou estás vendo unha sorte de pintura rupestre cando falamos. Viggo Mortensen, sei que nen. Vale. Xa está. Bueno, pues nada. Bueno, Ariadna Gil tamén agora fai como que non sabe quen é David Trueba. ben, pois nada. Pero por certo que era un último dato para tamén compartir con Carla e que vaya coñecendo, non, a fondura das nosas lembranzas. Sí, que claro. bonito isto. A fondura das nosas lembranzas. Sí. Bueno, Non, estamos toda a modernización foi, xa digo, en 3 minutos. Cando nos éramos rapaces había, mira que cousa tan curiosa, un bailarín calvo
que era famosísimo en toda España. E saía en todas partes. E saía en todos los programas de televisión. En Televisión Española, era un bailarín calvo que ninguén sabe como se chama. Bueno, a súa familia, entendo. Sí. Pero quero dicir que ao público xeral, non, pero era o bailarín calvo. Aparte era... a min daba un pouco de grima. Porque tiña unha sonrisa... a mí non me parecía de fiar. A mí era unha persoa que tiña alguna mirada aquí. Pero non é un caso de calvofobia iso. No, podía ter pelo con esa cara. Pero chamaba a atención porque non era habitual que unha persoa calva estivese nun ballet. Como te quedas, Carla, cando te contamos estas cousas? Sí, claro. Sin comentarios, dice. O concepto ballet nun programa de televisión. Bueno, programa de televisión, eso aí non entendedes, non? É que, a ver, a min toda esa caspa de en plan un ballet que aparece al principio, a min pareceme maravilloso. Máis quixera el que te el caspo. Claro, En fin, bueno, pois non sei por onde ia, pero é complicado. Mira, 11 minutos. 85, 86. Sí, para chegar despois. No 95 dixo a semana pasada que naceu Carlos. Sí, por iso que ainda... Con Crónicas Marcianas. Está ben que marquen un nacemento a miña carta astral. Eso aparece. Pero ti tes lembranzas de Crónicas? Que foron 8 temporadas? Non sei, pero 8, máis ou menos, non? Sí, porque empezou no 97. Lembro que empezou na tempada do 97, que dicir que Carla tiña 2 anos ou así. E debeu rematar no 2005, o mellor, sí, porque lembro, mira, vou contar por qué, sei. Por mínimo no 2005, porque eu fixen o vídeo da boda da miña irmá, que se casou no 2003. Fixen ao principio unha dobraxe da intro de Crónicas Marcianas na que dicía agora está a boda de tal aínda lle quedaban 2 aniños ou algo así, porque a ver, Crónicas Marcianas foi de cando empezou Gran Hermano, foi cando a cousa empezou a virar a outros terreos. E tamén foi a chegada de Andreu Buenafuente, E tamén, pero iso, mira, pero sobre todo nas últimas tempadas de Crónicas xa estaba Buenafuente asomando a pata. Eu sei que Buenafuente, porque aí naceu o meu fillo Pablo, e foi no 2005, porque eu lembro ver Buenafuente cando estaba a miña muller aínda no hospital. Fillo, tío, acababa de nacer, entón eu estaba ali agardando, acompañándoa nese momento, porque foi moi mal. Estaba agardando para irme a ver a Buenafuente. No, é que foi cesárea. Bueno, igual non podemos contar a miña vida, vale? Estaba ali na habitación saía Buenafuente e xusto comezara ese ano. Entón, eu creo que Sardá debeu aguantar como moito unha tempada máis, pero non, ou esa mesma tempada final debeu rematar. Pero o que vou, si foron 8 anos, do 97 ao 2005, por aí 7 ou 8 temporadas. Por que estábamos falando disto? Porque que Carla acórdase de Crónicas Marcianas. Claro, pero Crónicas Marcianas non había corpo de baile. Non sei. Non, pero estaba Sonia Monroy. Eso sí, aí sí, que lle picaban cousas. Sí. Bueno, pois imos comezar o programa con unha efeméride que, como sempre, pois vai recoller o noso convidado. Neste caso, imos ver se esta semana sí que funciona o xirabor de números aleatorios, porque a semana pasada, mira, xa está. Mira que ben. A semana pasada funcionou perfectamente tamén, cuidado, pero houve un momento que me fixo un extraño. Imos escoller un número do 1 ao 31. Dalle aí a xerar, a ver que sai, e dísnos onde pon? Aquí. O 12. O 12, moi ben. E imos escoller o mes, que do 1 ao 12. O 12. O 12 do 12. Alto, saiu alto, como diría Pepe, saiu alto. Bueno, pues vimos ver que pasou un 12 de decembro. Está moi repartido. Sí, bastante, sí, porque, bueno, a piques está do sorteo, ademais, a 10 días do sorteo de Navidad. Bueno, vimos ver o 12 de decembro, pasaron moitísimas cousas, e o 346º día do ano, no calendario gregoriano. Non é Eso é Enia, eso é Enia. Non, eso non. Eso son indios. Eso era Enigma, perdón. Enigma. Eso é Enigma cando se lle deu polos indios. Vale.
Hagamos un lecho de enigma. Sí. Ben, o 12 de decembro Carla, é como a música de Parque Jurásico. Pensa que é unha cousa parecida. o 12 de, toda a modernización xa dixen que ia mal. O 12 de decembro de 1400, non, perdón, que non era esta. Que me sí, era esta. O 12 de decembro de 1408 pasaron dúas cousas, pero vou ler unha soa. Bueno. O emperador Segismundo de Luxemburgo, daquela rei de Hungría, crea a Orde do Dragón. Sí. Eso es moi interesante o que estás contando. Bueno, luego podemos sí, hombre, comentarlo, pero eu sí. todo o que conto é moi interesante. Podemos comentarlo, pero sí, é moi É un interesante. emperador que ademais rimaba en asoante. Sí. Segismundo de Luxemburgo. Sí. Pero y los sueños son. A Orde do Dragón. Bueno, logo comento. Bueno, por favor, que Orde que do Dragón. estamos boicoteando, eu mesmo xa o propio director do programa boicoteando a sección de Pini. Digo que lembro, por si acaso alguén estaba dormindo nesta sexta tempada, que a sexta pois dá moito para dormir. Pon a nosa canción. O 12 de decembro de 1408 o emperador Segismundo de Luxemburgo, por entón rei de Hungría, crea a Orde do Dragón. Temos unha data, temos unha efeméride e temos a análise como Lázaro Carreter Certeira de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! ¡Bravo! O de Faraón faime moita gracia cando di Dani Neto Faraón. Faraón é moi bonito. É moi bonito Faraón. Un cumplido. Sí. En Bueno, desuso, pero moi bonito. moi bonito. Pois nada, Pini, xa sabes, o do emperador Segismundo de Luxemburgo que creou a Orde do Dragón. Segismundo era toxicómano. Non había unha canción de Segismundo. Non houve nada. Bueno, entonces vou despeitar esa análise. Home, era unha referencia demasiado. Era unha referencia demasiado nicho. Vale. Podía ser toxicómano, pero Sí, no sé. A sección de Pini, amigos. Bravo. Eu vou a favor de que sexa así, unha cousa así que sabes tamén. con un análisis fake. Non somos modernos ahora. Claro, sí, bueno, Quero no. dicir, hai cine comercial e cine de autor. Pini acaba de facer unha sección de autor. Total. Ay, mamá. Vale, pois, mi madriña, 18 minutos de programa, le vamos visto que non pode ser. Bueno, ahora a explicación, o sea que Sí, xa non foi moi ben. imagínate. Bueno, imos desta sexta tempada seguir polo rego porque hai novidades, pero tamén hai cousas que quedaron con no segundo programa do convidado, neste caso Pablo Sanjeao, que está aquí como convidado de pedra por lo de agora. Que tal, Pablo? Todo ben? Aquí un pouco con expectante, non? Sí, bueno, abrumado. Abrumado, sí. Bueno, mellor canto máis. Pois non fai néboa ni nada. A sección de Pini, amigos. Sí, señor. Ben, a segunda, como é a Non é que iso hubo presección, sección e posección. Bueno, a posección de Pini. Pero agora increíble porque funciona moito a sección de Pini cando lle fai gracia a sí mesmo e a traganta, xa tragou ata el ri. Bueno, Pasa coa edad tamén. Pero estábamos modernizándonos, Carla ven facer un papel que nos estamos tirando abaixo sistemáticamente sen querer. Eu teño moita fe na modernización que está facendo Carlos. Eu estou a prol. Teño que aclararlo, Eu estou a prol, que diría o noso amigo Pepe Capelán, pero imos abrir unha tempada máis ás portas do mellor dos museos que un pode visitar, que é o Museo do grandísimo Fran Rodríguez. Aquí comeza por sexta tempada. Bueno, sexta tempada non, que foi a anterior. Bueno, vos entendedes. Fran Rodríguez. Ai, qué bonita, como me gusta esta melodía, Carlos, Botabas de menos, bueno, non porque esta tempada anterior acabamos Antonte. Invita a un pouco a coller un pouco de rapé e metelo así polo nariz. Sí, tamén.
E a un curso de ética periodística. Sí, tamén. Pois nada, que hoxe veño cun, bueno, como unha especie de subxénero, pero que a min sempre me resultou moi próximo, moi cercano e moi interesante. Pregunta, Sí. vai modernizar esta sección? Non vai modernizar, aínda que, ollo, sí, bueno, por que non? Si as figuras que traio hoxe son deste ano Pois entón sí, se están recén sacadas, o sea, se sacaron agora, son modernas. Logo, xa outra cousa é que traten de cousas modernas. Bueno. Pero é un subxénero que a mí me interesou moitísimo ao longo da sobre todo da historia da televisión, e tivo algunha representación pequena pero moi lustrosa na televisión española da man de Narciso Ibáñez Menta, pero é esta figura moi denostada, pero moi que era un actor que despexaba o nariz. Sí, dende logo, dende logo. Que é a do chamado horror host, que son estes personaxes que presentaban en determinadas canales de televisión, sobre todo en Norteamérica, que foi onde hubo moitísima chicha e moitísima tradición, que son os que facían estes pre-shows e post-shows nos que se emitía unha película de terror clásico, cando as películas empezaron a emitirse en televisión. Maravilloso. Sobre todo eu lembro eses clasiquísimos intros de Alfred Hitchcock, onde ademais ías ver unha peli de medo, de terror, ou bueno, un thriller psicolóxico ás veces, pero as introducións e as despedidas eran completamente cómicas. Estaban feitas desde un punto de vista, además, un humor bastante negro, pero que era un contraste fantástico co que ías ver despois. É moi curioso que fagas esa referencia, porque eu considerei que Alfred Hitchcock nesas presentacións, nesas intros que facía nesta serie, foi o máis cercano que puido estar o fenómeno dos horror host ao público mainstream, non? Sí. Foi unha cosa que chegou... Estás dando tantos datos en inglés? Non, pero que chegou a moitísima xente, a un público generalizado, para que me entendades. Agora sí. E foi o único representante, porque atención aos nomes, vou a facer así como teño presbicia, outra modernización a tomar polo saco. Nos 50, para que vos fagades unha idea do fenómeno e a repercusión do fenómeno, nos 50 tiñamos a Gorgon, a Marvin, a Morgus, Selwyn, Tarántula Ghoul, Vampira, a famosa Vampira, sí. Da que despois falaremos. Nos 60, Bill Chili Billy Cardile, Coffin Joe, Deadly Ernest, Goulart, Gorgon outra vez, Mona Lisa, Morgul, The Magnificent. Pero todos estes tiñan programas. Toda esta xente eran horror hosts en diferentes canales de televisión, e todos facían este mesmo nuberiño nunha especie de pequeno set no que había unha ambientación xeralmente gótica, con velas, elementos, non, cabezas reducidas, toda esta imaxinería maravillosa, que tamén ten a súa repercusión no mundo dos cómics, sobre todo no mundo Sam Bryce. Sam Bryce. No mundo dos cómics, sobre todo nos EC Comics, que son os famosos de Historias da Cripta, as famosas Historias da Cripta, e despois o que foi Creepy, a revista Creepy, que en España, bueno, publicábase como Creepy, pero era Creep Show. Entón, Historias da Cripta, que ademais deu unha serie de tele que tivo capítulos moi chulos. Entón, aquí traio unha maravillosa figura que este recén saidiña do forno das figuras, unha figura 40 aniversario, xa pasaron 40 anos, rapaces, que parece unha cousa increíble, da grandísima Cassandra Peterson, tamén coñecida televisivamente falando como Elvira, Mistress of the Dark, é que foi a última, eu penso que a derradeira representante deste xénero dun xeito bastante puro, non? Cassandra Peterson aparecía en diferentes canales, pero sobre todo en MTV, e bueno, foi unha personaxe que tivo moitísima repercusión na televisión moderna e que foi denunciada, atención, por a mesmísima Vampira por cunha acusación directa de plaxio da súa personaxe dos 50. Entón as dúas enzarzáronse nunha loita legal que, por certo, gañou Vampira, non gañou Elvira, curiosamente. Esta é unha versión televisiva moi atractiva do horror host, e no outro lado
teríamos o outro gran horror host sobre todo dos cómics que é o tío Creepy das publicacións de Creepshow, que foi levado ao cine en varias ocasións, en episódicos, había, de feito, facía aparicións especiais nas películas o tío Creepy, que é herdeiro do Guardián da Cripta, da Bella Bruxa, e do Ángel, non recordo o terceiro en cuestión, pero o Gatekeeper creo que era. Eran os tres horror host que presentaban as historias de terror das tres principais publicacións de EC Comics. Entón, é un xénero que eu recomendo a moita xente que investigue, porque só ler e descubrir as caracterizacións, as diferentes caracterizacións das personaxes, as diferentes encarnacións deste concepto de horror host xa é suficientemente divertido. É algo que eu sinceramente boto bastante de menos, porque penso que non estaría nada mal que as películas modernas de terror, que hai canles moi especializados, aínda que se fixeron intentos, recuperasen un pouco a figura dos horror host como merecen, eu penso, ser recuperados. Así que nada, aquí quedan estas dúas figuras. Por suposto, sempre NECA é a única empresa que se chega a este tipo de contidos tan específicos, e as figuras son magníficas, veñen con todo tipo de complementos, así que recomendadísimo. Bueno, pois Eu quero preguntar a xeración Z de horror host non... Eu estaba pensando en Marge Simpson cando presenta os especiais de Ah, Sí, moi ben, claro. sí. vale, Sí. En cambio, de tíos creepies creo que sabedes tamén. Sí. Por desgracia. Sí. Pois imos dar, despois de todo isto, hai que darlle un fortísimo aplauso, como sempre, a Fran Rodríguez, que nos trae un anaco do seu museo a este Como, que un aplauso para Fran Rodríguez, por favor. Con moitísimo gusto. E agora, amigos e amigas, chega o momento que todos estabades agardando, porque sí, amigos, sí, chega unha nova edición do concurso máis esperado da radiodifusión mundial e do mundo do podcast, e onde se escoite isto dentro de 140 anos, porque, sí, despois do éxito do concurso 5G, chega máis grande, mellor, con novas normas e máis explicación, o concurso CQN. ¡Dale! ¿Cómo que no presenta? ¡El concurso que quede! ¡Con Pablo Sangiao! Bueno, veña que non me quero enrollar. O concurso CQN vai ser moi semellante ao da pasada tempada. Imos incluir un par de variantes. Na primeira fase, que imos acumular puntos. Escoitade con moita atención. Por favor, non me troledes que... No. Carlos, que non me medita. Na primeira parte na que acumulamos puntos, a pasada tempada teníamos sempre a reviravolta, pero este ano, quen sabe que pode tocar. Pode haber outras probas nas que en 15-30 segundos, dependendo do que lle toque, a función é acumular unha serie de puntos para encarar a segunda parte da proba do concurso, que é apostar e aumentar nesas respostas dos 5 sobres e as temáticas e todo isto. Entonces, imos coa primeira parte, imos ver que lle toca. Dentro dun dos sobres hai unha proba que agora imos descubrir. Eu estou buscando que me explique alguén No, eu xa estou no meu redor. Primeiro colle Vou coller o que queira, non? Con meme das ecuacións. Imos ver que hai, que lle tocou, a ver se hai novidade. Pois, que lle tocou? A reviravolta. Bueno, pois veña, facemos un clásico. Xa sabes como é a reviravolta. A reviravolta é unha lista de preguntas que imos facer en 30 segundos, que hai que contestar mal, pero con sentido. Se preguntamos, por exemplo, como te chamas, podes dicir Carla, pero non Pablo. Zapato non. Zapato non ten sentido, non? Zapato non. Por exemplo, que isto non nos explicamos nunca e moitas veces pasa. Se hai preguntas, explícao, se hai preguntas de sí, se a resposta é sí, di non. Vale, Zapato non. Zapato non digades aí.
Estou nervioso xa. Estou nervioso. Vou coller eu os puntitos aquí. Vaña. Xa mira a cantidade de papeles que ten. É como John Nash, Non unha é mente unha cousa. maravillosa. Mira. Alejandro Martínez Pini, preparado. Pablo Sangiao, preparado. Bueno. A reviravolta comeza xa. Por que letra empeza Steven? Por ese. Spielberg. Por ese. Cale a última letra do alfabeto. A. Que grupo cantaba Bailaré sobre tu tumba? Hombres G. Como se chama o cantante de Siniestro Total? Manolo. Que instrumento toca un batería? La guitarra. A batería é un instrumento de vento? Non. Cale a cidade do vento de Estados Unidos? Alabama. Que deporte practican os Chicago Bulls? Béisbol. Ao baloncesto xogase con balón? Non. Cantos puntos vale unha tripla? 7. Vale, tempo. Non estivo mal, un aplauso para Pablo. Estivo mal. Pablo, bien. Na casa parece moito máis fácil, Está A ver, suar, Pablo. 1, Estou 2, fatal. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 hai dúas que están invalidadas porque efectivamente Spielberg empeza Sí. por ese, contestaches ben. E a outra era a batería un instrumento de vento Sí. e dixeches que non, non. correcto, Que non. Por lo tanto, digamos que vou facer o colmado, O colmado. Xa estamos no colmado outra vez. Cuarto e mitad. Pero tes que Nove pasar respostas correctas. Non está mal. Nove respostas. Moi mal, porque teñes que pasar a lingua pola punta do boli para activar, se foses de colmado. Se fose colmado ben. Tens que dicir cuarto e mitad cuando Sí, cuarto e mitad de Chopin. Bueno, pois con 9 puntos ecos que partes nesta fase mellorada de asumar e apostar que explico agora mesmo, pero primeiro que metan a sintonía. Dalle, Pini, que imos a apostar cos sobrecitos. Peña. A mecánica é moi semellante a da anterior tempada. Temos 5 preguntas as que vas ter que contestar. Están en 6 sobres. Cada un dos sobres ten unha temática. En canto escollas un sobre saberás a temática. E diante túa tes 2, 4, 6, 8 e 10 puntos que podes apostar en canto coñezas a temática que hai en cada sobre. Se non che convence algunha, podes desbotar como o ano pasado unha delas. Lembramos que non hai temáticas repetidas nos sobres, por tanto, que se desbota xeografía, non hai outra pregunta de xeografía. Pero como novidade, imos incorporar o que fixemos na gran final do concurso 5G a pasada tempada. Tes a opción, aínda que non é obrigatorio, de dobrar a puntuación dunha das preguntas na que ti vexas que estás seguro, que podes puntuar, e podes puntuar dobre unha delas. Iso conleva un risco, porque se puntúas, por exemplo, apostas 8, non e diste, veña, esta dobre, perfecto. Empeces a facer Estou caladiño. como un peto. Se apostas 8 e acertas, levarías 16 puntos. Pero se contestas de xeito erróneo, perdes os 8 puntos apostados. Sería a única opción na que restaríamos puntos. ¿Vale? Eu creo que Bueno, sí, estamos aí. Carla, por favor, podes explicarlle que A ver, podes resumir. como vai isto? Eu quedeime cos Horrors Host. O sea, non... A mellor é a colaboradora máis curta que temos na historia. Non me gusta esta actitud. Pero curta en tempo, porque se non é un insulto isto, Eu vou comezar, que non temos tempo. Sodes moi repugnantes todos. Veña. Está personal, Carlos. No. Non sei en que se iría o Veña. tempo nas explicacións, o mellor. Veña, o negro. Negro. O negro, a ver que vou coa azafata. Azafata Fran Rodríguez. Cine. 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 Veña. Mira que ven. A primeira no fronte. Mira que ven. 10 e doblo.
Pois para non... Pero non o pensou, Pois pero para non vamos, ter o sea, entendido as reglas. Ven que Bueno, tomades. como Madre moito... madriña. Mira se entendí que como moito me quedo un -1. Ollo aí, que pode estar moi ben xogado. Tamén imos dicir unha cousa, non imos ter en conta números negativos, vale? Neste caso, por exemplo, mira que ti que ven, pois se gaña serían 20 puntos, pero como ten 9, pois quedarían 0, vale? Que isto tampouco non imos ir menos Pois 1. moi mal, debería ser excelente. Se tes Bueno, pero- puntos, pois non te descontan nada. Pero vamos a ver, ti que ti es Bueno, aquí veño o dar a convidado, ver, eu cambiación, fago. Pon un pouco de sintonía, de verdade, que día, Saino. Salchicho. Espera, que teño unha Carla Mañas, sabes de que vai o conto? No, espera, por favor, porque aquí isto é un concurso, non sei se o sabes, grupal, no que ao final ides aportar todos. Sóache de algo esta sintonía? Sí. Vale, ven. Bueno, entón, vale. Sube un pouco, Pini. A pregunta é a seguinte. Veña. Por 20 puntos se acertas ou se erras quedarías en nada. 29 a nada. Cal destas películas de Indiana Jones está peor valorada en IMDb? Peor valorada en IMDb. E as opcións son Indiana Jones en busca da arca perdida, Indiana Jones e o templo maldito, Indiana Jones e a última cruzada. E como non imos cambiar o Eu conto, diría a última cruzada, non, Kyle. Templo maldito. Templo maldito. Espera, Vamos, espera que aí está. A ten clara. Ainda non acabamos ou si? Non, Sí, xa está. Sí. Da triloxía original. Sí. Sí. Templo Lino Osha. Que me estás contando? Bueno, vou dicir templo maldito así, non vou ter en conta sí, ninguna porque che opinión soa, máis, porque che soa. ninguna opinión máis desta xente, voume quedar coa opinión de Perdón, Dani. Dani Lorenzo, liches. Oshe, nun artigo. No, Oshe. pero que hai toda unha historia detrás do que está contando Dani. É verdade que foi unha cousa moi particular esta película. Vale. A resposta, bueno, podedes Carla, aquí non a podes axudar moito, non? Non, eu só recordo un capítulo de South Park onde sí, non? Sabemos. Claro, esa é a miña única información. Bueno, quen sabe, O mellor pode ser de axuda noutras ocasións. Bueno, por lo tanto, a resposta definitiva é Templo Maldito. É correcto, sí, señor. 29 puntos apostando dobre. Perdón, como si? Pues efectivamente ten un 7,5 que é un notable alto. Pero sí, o que pasa Última cruzada 8,2, perdón, en busca do arca perdida foi a máis valorada con un 8,4, pero de todos os xeitos, aínda que teñen a menos puntuación, todas pasando notable, Pero non, que aparte o Templo Maldito, que para min, de verdade, é unha xoia porque é como unha película única, un universo único, é un momento moi concreto na carreira de Steven Spielberg, no que el a día de hoxe, incluso a día de hoxe, segue falando do Templo Maldito como unha película que non debeu facer, porque estaba nun momento especialmente crítico do seu divorcio, e saíu unha película extremadamente oscura. E se a comparas coas outras dúas, con Riders e con a Última Cruzada, é verdade que o Templo Maldito case roza por momentos. Roza por momentos o xénero de terror. É a miña favorita, por Sí, exemplo, sí. da saga. Eu quedei moi sorprendido porque hai tempo. De feito, unha das cousas que ia facer este pasado verán e que non fixen era revisar as de Indiana Jones. E eu cría o sea, eu teño aínda a idea na miña cabeza das lembranzas, das sensacións, que o Templo Maldito foi a que máis me gustou. Sí. E non sabía por qué, bueno, mal valorada, pero xa digo que con un 7,5, que bueno, 29 puntos. Ademais, como xa dobraches, non hai posibilidades de restar nada máis. Iso sí, se non acertas agora, non sumaríamos os puntos. Imos escoller outro sobre, segunda pregunta. Que boa remontada, Malva. O Malva. Bueno. Música. 8 puntos, pero ti vas moi forte, rapaz. 8 puntos. Veña. 8 puntos. Pini. Pois imos escoitar, Pini, a ver que Nunca has sentido igual una
Estou vendo a cara de estupefacción de Carla. É que mira que eu son clásica para a música, pero Non. de fora. De fora, De claro. fora. Pois este de dentro. Este de aquí. Este de dentro. Estamos escoitando a Fito Cabrales, que é o líder de Fito e Fitipaldis. Estamos escoitando esta versión de Los Secretos que publicou no seu primeiro disco A Puerta Cerrada. Que vai que sabías preguntar, que o claro. dixo, vamos. En que ano publicou o seu primeiro disco a banda Fito e Fitipaldis? E as opcións son, a ver, coas opcións vai vos axudar. 1997, 1998 ou 1999. E vou facer oídos xordos a ese último comentario. Porque a ti... Non, é que teño un recordo de estar no coche de meu pai presentarse na radio o primeiro disco de Fito. Estaba pensando na idade que tiña. Recordo que o coche estaba aparcado na calle Aragón, non recordo Sí, ano, pero esta non é a pregunta. Se xa calle Aragón, pero non vale, non me dá a metade. Non dá nada. Pois mal. Non sei, podedes, por favor... Está intentando contextualizar unha lembranza para ter un dato concreto. Correcto. Se alguén pode axudarlle... Bueno, sei que Carla era moi nova cando sacou isto. Sí. non- Mira, falábamos de calvos, está calvo, ¿no? Sí, está bastante. Pues eso é o único que sei de Bueno, pues é un dato que dá Carla. Ten un aquel co actor alemán Max Schreck. Bueno, Coñezo sexy. e cuidado, que tamén ten un aire como bailarín pero xa un pouco deteriorado. O mellor o seu bailarín tomaba sustancias. O mellor, si, que sexa unha O pesicola ou lavado algo. con auga moi quente. Sí, sí. Unha Tamén. pesicola ou algo. Tamén. Bueno, temos tres opcións, 97, 98 ou 99. Cale a correcta. A ver. A ver, espera que entra Alejandro Martínez Pini. Fixo unha aparición dramática. a Rincón Pini. A ver. Ti sabes cantos discos sacou antes de La Casa por el Tejado? La Casa por el Tejado é de 2004, creo. Dous. Está desindo un pouco atrás. Dous. Ou tres. Tres antes. Dous. Edo Entón, 2004. eu penso que é 2004. Sí. Oh, Eu tamén penso. Logo entón, existo. dous, máis ou menos, O sea, 3 anos por disco serían 2004. dirías o 98. 98. Eu Vale, estaba- pois vou dicir o 97. Claro, eu estaba pensando ao principio no 96, imagínate. Carlos, antes de que, fixe un momento colmado Pini tamén, Sí, fixo un momento colmado. A ver, está desbarallando Eu podería ser 97. Eu vou a dicir 97. Porque eu pensaba que iba a ser o 96. dúas datas esta vez. 97 Ou 98. ou 98. Ti dixeches 97 ou 98 ao final, porque non entendín o teu razonamento primeiro foi a ver, 98. claro, se tomamos por 3 anos por disco, Canto tempo pasou entre a fin de Platero e tú? puf, Platero, penso Non, que hubo un momento que casi Achégate ben comigo. hubo un momento que casi estiveron montados Claro. os grupos. Claro, es que Estivo- Platero, que Platero hasta soaba no meu colexio cando eu facía o UP. penso que Platero hasta 96 estiveron. ben. 96, eu fixe no UP entre 96 e 99, por eso Nos non facíamos Pero buff, soaba Carla. Platero ou Fito xa. Platero. De feito, Fito cando saiu despreciaban un pouco Sí, a xente. sí. 97 ou 98? 97. É definitivo? Sí. Pois a resposta correcta é efectivamente o 98. Ai. 98, está 3 anos por disco. Que volantazo acabas de facer que eu xa estaba Ai, celebrando, que Carlos, mal, por que mal. favor. 98, Qué mal. aínda queda non iba mal o meu razonamento, Azul. Aínda queda moito xogo. Por unha vez porque- que razón. Claro, bueno, pero que lle vamos a facer? Dalle aí, veña, Azul, un azul. Azul. Pois imos co azul, a ver que nos dá o azul. Como que non? Oh. A metapregunta. 6 puntos. Hola. Seis. Pablo está tirando toda casa por la ventana. 6 puntos. É a miña estrategia. Está como raperos jugando aí. A pregunta é cal destes convidados non estivo no primeiro especial de fin de ano do programa. Falamos do primeiro especial de fin de ano, aínda éramos e por que non.
Éramos novos. Foi no que eu me equivoquei de día. Ese. Que ti non viñeches. Ti non viñeches velo. Mira que era fin de ano, tampouco era moi complicado. No, dixo, mellor este ano fano o 15 de marzo. Non, o peor é que me salvou Pini, porque eu iba a ir ao The City o día despois vestido de fin de ano e iba a quedar como, non sei, Sí, imagínate. a cousa iba a ser un pouco No, fea. mellor proba. No, ibas de reenganche. As opcións son Pepo Suevos, David Amor, Pedro Brandariz ou María Xosé Rodríguez. Cal destes non estivo no primeiro especial de fin de ano do programa? Pepos huevos. Pepo Suevos. ¡É correcto! ¡Sí, señor! ¡Claro que sí! Muy bien. 35 puntos, 6 puntiños máis. A meta pregunta, pois, foi moi ben e quedan 3 sobres. Cal lle damos agora? Vermello. O vermello. E mira, vamos case... Pero ese é amarelo. Amarelo. Ah, vermello, sí. ¡Hala! É que estou daltónico. Pero tongo. Estou daltónico perdido. Deportes. Agora vai dicir, bueno, o amarelo. Que tal de deportes? Veña, hoxe vou con Pini. 4. 4. Bueno, está soltando, Veña. Está soltando os billets aí, ben. No aikido. Bueno, claro. Espera que Carla Mañas, por favor, ¿qué espera. pasa? Sei o que é, pero tampouco... Aquí son esos palitos que tienen chocolate ao final, non? Sí. No, mi caso. Ou uns que lle botas tamén unha esencia e... Sí. No aikido, cal destes cintos equivale a maior experiencia? Tirantes, sempre. Maior experiencia, tirantes, logo cintos. Cinto verde, cinto laranxa ou cinto azul? Eu que sei, Carlos, pero A ver, faz unhas preguntas. No judo, penso que deba ser nos que no- judos e esas cosas o azul é máis. Claro, claro. Pero en este karate aikido, o azul é máis. ah. Por que no aikido non vai a ser máis o azul? Ah. Non sei, Se é un arte marcial, Por que vamos a separar o aikido dos outras artes marciais? Ten razón. A Azul. xente do aikido é moi suave. Alguén quere máis incluir algo? Carla non se molla nista tampouco. Estamos de acordo todos en no, azul. Azul. Sí, bueno. Azul, sí, Sí, que ben, non, sí. que non, azul. Marcamos azul, Eu entón. diría verde, Veña. pero vou dicir azul. Ti ibas a Azul. dicir verde. Sí, Bueno, pero- antes dixeches 98, pero, pues, 97. Unha vez tampouco va a estar provocando todo o rato. No, pero a ver, o noso é por semellanza É que eu fixen as judo, outras artes eu marciales. fixen karate e nas dúas azul sempre foi máis que verde. Home, xa sería moi enrevesado que os do Ui, que aikido. feo, Carlos, Bueno, esto que estás xa facendo. estamos, xa Non, estamos. estou pensando, digo, No. xa sería moi enrevesado. Esto yo tens que facer a outros invitados, a min non. Azul. Pois a resposta correcta é azul, sí señor. Claro. 39 puntos. E de Que- momento non hai himnos. Cala, non invoques que é como Candyman, espera. E Amarelo. quedan- Amarelo. Uy, amarelo. Himnos. Series de televisión. Que habería aquí dentro? Himnos. Himnos. Ou Himnos. non? Pois eu iba a ir, con himnos, Bueno, o bo que che quedan 2 puntos e imos escoitar isto, veña, para poñer en... Ya sei. Non, Carla, esta fijo que non a sabes, xa xo digo. Series, esto es series. Series. Ay, Tranquilo. odiaba, Todos tranquilos. Fran Rodríguez Famando. Todos tranquilos. A pregunta é clara e directa. A que serie de televisión pertence este tema? Sí, espera que non ten ni idea. Va, a ver, antes, recoñizo totalmente a música. Pero polo menos, sei, a ver, sei a fixa- música. fixa un pouco, sei, quero dicir. sei, sí, podes. Dinastía. Dinastía. flipa Carla con... Moita Dinastía. laca e moita rubia dinastía. Espera. En plan, o rollo, a ver, é que xa ensinarei un pouco como van as cousas cos Z, pero os visuals, en plan, a Xa, serie non xa, a vemos, xa, pero xa. os visuals, e a mí os Os visuals coñecedes, de non? Dinastía, por suposto. Aparte de Dinastía, tiña un rollo moi guai, eu non sei se Dinastía, pero estou lembrando. Sí. Bueno, non sei. Estaba lembrando que tiña como un efecto visual
no que unha serie de liñas, sabes, que subíanse e debaixo había outra imaxe, sabes, era como unha cousa Art Deco. moi fantasía. Era moi Art Deco. Sí, sí. Dinastía, que saía os Carrington, eran os Carrington, Sí. John Forsyth e Joan Collins. Que tivo logo un dicionario. Collins Pocket. O Collins Cobble, que era o que me mandaba. ¿Cómo se chamaba? Linda Carrington era. Linda Carrington, que era a guapa. Sí, que de por guapa. certo, Bueno, John Collins tamén era guapa. Que esta fora unha das pero que como era caera mala. no reino de John Derek e fora operada exactamente igual que Bo Derek e exactamente igual que como se chamaba aquel o que fixo despois. Logo fixo rallies, Coltis Marrae. Xa me acordarei, pero un Miles O'Keefe foi outro actor que John Derek convertiu nunha copia de Bo Derek. Dinastía. Pois a resposta é correcta. Sí, señor, Dinastía. 41 puntos para Pablo Sangiao nesta primeira edición do concurso CQN que chega ao seu fin. Sabes que pasa, Pablo Sangiao? Que chegado a este punto do programa que xe non che deixei falar moito polo que fose, porque estaba aquí Fran Rodríguez falando. E claro, digo eu... ¿Cómo? A culpa túa. Totalmente, pero acaba de lanzarme o boomerang. No, estaba Fran Rodríguez falando do seu, logo estábamos con nosas cousas e tal. E digo... Ti volves a semana que ven? Sí. E non teño outra cosa que facer. É que xa que ves... Eu non sei que vai pasar con Pepe, porque está perdido. Claro, andamos un pouco coxos. Case podías vir e facías unha proba de colaborador. Por se precisamos casting. Claro, un casting colaborador da semana que ven. Non sei ti que sabes facer. O primeiro casting. Claro. Eu sei facer pouco, sei que se che dá ben. Un día. Que poderías aportar ou como que non? Non sei, algo que se che ocorra. Non sei, un tipo de análisis, algo así, non? Análise está ben. Crítica, por exemplo. Crítica, poderías facer crítica. Veña. É que non temos un crítico oficial, non? Como que non? Bueno, menos tempada, corazón, crítica. Pois modernidade. vou a postularme para crítico do como que non. Imos facer unha cousa. Sempre quixen ser crítico. Facemos como unha especie diso de casting. Vemos que tal Castris. Imos ver que tal che sae. Ai, xa estou nervioso. E se che sae, pois quedas por se acaso algún día Pepe vai a unha boda que dure 6 meses ou algo. Estou nervioso. Claro. Non sei, crítica. Vale. Temos que mandar, tes que ver algo. Que vas criticar? Non sei, habería que pensar en algo, unha cousa, unha peza audiovisual ou unha canción, un tema, un videoclip. Un videoclip, vale, un videoclip. Vale, pensa algún videoclip e a semana que ven que faz a proba de casting do videoclip e a ver que tal che sae. Vamos a facer a proba do videoclip. Vai ser a primeira vez que o propio convidado vai ser colaborador. Isto nunca o fixemos e vai ser a primeira vez no programa 209 que é o vindeiro episodio. Pero agora temos que despedirnos. Temos a Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Carla Mañas, Fran Rodríguez na dirección de contido, Pepe Capelán nalgures nunha boda a ver se sobrevive. E un forte aplauso para Pablo Sangiao, que estivo connosco el cuarto de los ratones. E marchamos con música en directo, como sempre. Música en directo que unha semana máis vai poñela un home con nome propio. Forte aplauso para Adrián Tims. Tell me what you want, 'cause I'm fading out. Help me understand how you're still craving now. Come on, tell me what you want, 'cause what you got and what you want is on your mind. Get up off the floor, it's still crawling. Maybe I want more and I'm trying.
you want is what you got, and what you want is in your mind. 'Cause I'll always need your heart close to mine. Oh love, won't you bear it? Won't you bear it? Tell me what you want, 'cause I'm fading now. Help me understand how you're still craving now. Come on, tell me what you want, it's what you got, what you want